Hoxe queremos presentarvos a celebración en Vigo os vindeiros 9 e 10 de xuño da 17ª Reunión Nacional da Sección de Patoloxía Mamaria da Asociación Española de Ciruxáns e a terceira Reunión de Enfermería en Patoloxía Mamario, que, como decía, terá lugar na nosa cidade os días 9 e 10 de xuño, co que eso é de importante, primeiro para a promoción da nosa cidade e, en segundo lugar, tamén, algo importante, e sobre todo en estes tempos, o retorno económico que estes profesionais, así como os seus acompañantes, van deixar na nosa cidade. Son xa 5 os eventos pechados. Ademais destes 5 congresos xa pechados, temos 4 máis pechados tamén este ano, que iremos anunciando tamén paulatinamente, co que a cifra en estes momentos de persoas que van a vir á nosa cidade no 2011 a través destes congresos e destas convencións está en estes momentos xa cifrada en máis de 8.000 persoas.